A idea saleu un día na Lanzada, surfeando en Maspichi. Estuve mirando uns vídeos de como se facía unha tabla de cartón e comentóme a idea. Dixome, bueno, mira, eu pillo material, tipo esa túa carpintería e montamos unha tabla de cartón. E eu, bueno, vale, pois avante. E a raíz de aí, bueno, a tabla non quedou tan mal como esperábamos e dixemos, unha de madeira, como se podría facer? Explicoume o proceso, un pouco que el xa medio sabía e baixo o meu traballo de alineación pois fixen uns planos para unha tabla e a raíz de aí naceu o Camiño do Río. Bueno, os primeiros pasos son elegir unha tabla, máis ben que sea adecuada a esta playa a que temos aquí, a da Lanzada, que teña volumen, que sea ancha e que sea apta para máis ben para estas olas de aquí. Diseño a tabla en 3D para imprimir as pezas a medida e imprimimos planos, pegamos na chapa de 3 mm de contrachapado. E empezar a recortar e vaciar as cuadernas, que vaciala é quitarlle o máximo de peso posible para que sea a tabla máis lixeira ao final de todo o traballo. Hai que dicir que a tabla é hueca, entonces hai que deixar todo o máximo espacio libre posible para que pese menos. As tablas que facemos nós, a verdad que son moi parecidas, ou por non dicir iguales, en formas e en curvas as que hai agora. Si é verdad que a madeira ten outro tipo de características para outro tipo de surf totalmente diferente ao foam, este material tan lixeiro. Ao contrario que di moita xente, para min o que máis me gusta é que teñen un pouco de peso. Hai veces que hasta chata máis as olas, vas super estable en riba, cando colles unha ola posta en riba parece que estás pisando terra firme. É moito máis estable que unha de foam, da mesma medida, da mesma forma, en volumen, e practicar un surf totalmente tranquilo, entras moito máis rápido na ola incluso, lees o mar moito máis ben a hora das esperas. A fin de contas, o surf non é unha competición, e isto trátase de estar tranquilo e disfrutar. Pues necesitamos uns días de curación e tal, pero bueno, hai veces que coa ansia xa, viste, me bota aí a resina, van para agua xa, pero bueno, intentamos que polo menos unha semana estea no forno ou aquí, esperando que estea curado totalmente. O último paso é que hai xolas. Facer unha tabla desde o inicio hasta que ao final acabes metendo no mar e collas a túa primeira ola é acojonante. Solo con coller a primeira ola esta está de sobra recompensada. Sí, para min é un 200%.